O PSOE reclama axudas para as familias dos nenos e nenas con cancro que deben ser tratados fora da provincia, así como a creación dunha unidade especializada en oncoloxía pediátrica no Chuo para evitar precisamente estes indesexables desplazamentos durante períodos de tempo tan prolongados. Mediante unha iniciativa que se votará no Pleno da Deputación Provincial deste de Benres, reclamarán aprobar unha liña de axudas económicas. Estamos a falar dun feito tan inxusto que únicamente Lugo e Ourense estén fora desa cobertura que nos explicamos que leva a facer a Xunta de Galicia durante todos estes anos e que leva a facer o Partido Popular para defender a persoas tan indefensas como son as nosas crianzas que teñen que desplazarse coas súas familias a Vigo para recibir tratamento por a súa enfermedade oncolóxica. Que ocorre nestes casos? O que ocorre é que teñen que desplazarse o seu pai, a súa nai, a familia, para que esas crianzas reciban tratamento, a veces, ata durante dous anos. Durante dous anos que teñen que desplazarse co seus propios medios ocurrindo feitos como é que, o mellor un dos proxenitores quede a dormir no coche mentre o ou outro acompanha a crianza. Como está axudando a administración autonómica? Como está axudando a administración provincial? Pois de ninguna maneira. Realmente son organizaciones solidarias, organizacións solidarias, a que se están facendo cargo de dar aloxamento, apoio emocional, de apoio psicolóxico ás familias que se desplazan con eses nenos e esas nenas. Así mesmo, pedirán no pleno instar a xunta a reequilibrar o sistema galego de atención no ámbito da oncoloxía pediátrica, creando no Complexo Hospitalario Universitario de Ourense unha unidade específica deste servizo, de referencia interprovincial e que atenda aos nenos e nenas de todo o interior da comunidade, evitando que a duplicidade nunha mesma provincia provoque que outras dúas carezan desta prestación, motivando adversos e prolongados desplazamentos forzosos das familias afectadas. Temos en Ourense, según a Sociedade Española de Oncología Médica, 60 profesionais do ámbito da oncología. Ningún deles para a oncología pediátrica. E nos pedimos que se cree un organismo interprovincial que tamén serva para axudar a provincia de Lugo e que faga que Ourense e Lugo non queden excluídas do tratamento da oncología pediátrica.